Dedicámonos á horta ecolóxica e á produción de carne tamén en ecolóxico. A nosa maneira de traballar pois é moi simple. Traballamos baixo o sello do CRAEGA, pero vamos máis alá do sello do CRAEGA, exixímonos moito máis a nós mesmos. Agora mesmo unha porcentaxe elevada do noso traballo está sendo manual, deixando de utilizar tanto o tractor, dándolle máis vida á terra, e utilizamos para as plagas máis que nada a loita biolóxica. Outra das nosas bases do traballo é facer un método de agricultura rexenerativa, deixando que o solo por si mismo teña máis vida e se vai rexenerando, sen desgastalo nin traballalo tanto con maquinaria. Eso de que a agricultura ecolóxica non é produtiva é un gran bulo, eso é incorrecto, non se sostén. Si que é menos produtiva que o sistema de produción convencional. O sea, se ti cambias uns potingues por outros, mantens as mesmas prácticas de forestar, de cultivar co tractor, de arar, de tal, evidentemente é menos productiva, porque aí non tes o salvavidas do saco de abono. O sea, se tes a terra mal produto vas ter, tes que ser moito máis cuidadoso. Nós apostamos polo CRAEGA sempre desde o principio, basicamente como garantía de cara aos consumidores de que ten o noso produto ecolóxico, non porque o digamos nós, senón porque hai unha fiscalización detrás. A comercialización de labrecos baséase máis que nada nos ciclos cortos, na venta directa aos consumidores, venta directa a algún restaurante. Os restaurantes estánse adaptando bastante ben á temporalidade e á nosa produción. Despois tamén algo moi importante, como decía, son os particulares e os grupos de consumos que facemos tamén en algunhas escolas. Para o noso contacto directo co cliente é o máis importante. Eles comentanche que tal lles parece o teu produto, ti intentas mellorar, se algo non vai ben, se algo vai ben, que é o que máis demandan, cal é o produto que máis lles gusta. E despois estamos tamén traballando pois cos ecocomedores, que tamén é un paso moi importante, porque, bueno, nas escolas deberíase de enseñar, a parte das materias, tamén a comer produto e a consumir produto de calidade, de proximidade, e que non teña ningún tipo de residuo. É moi importante, sobre todo, porque ao final estás contribuindo a alimentar os nenos, que primeiro é o máis importante de facer, darles alimentos saludables, e depois son os teus clientes tamén do futuro. Van seguir demandando eses alimentos que ti lles deixas mentre eran pequenos, cao sean adultos. O sea, é un pouco unha maneira de facer semente tamén no propio consumidor. Nós tratamos de atraer visitantes á nosa granxa para poder explicarlles todo o que lles está faltando por explicar. Ao final estáse centrando a xente en divulgar sobre un produto ecolóxico, pero un produto ecolóxico está certificado e está libre de pesticidas, pero non indica nin a procedencia, nin nada polo estilo. Entón, nós o que queremos facer con estas visitas é instruir ou tratar de dar a coñecer que o produto de cercanía é ecolóxico e ao mesmo tempo é algo que non se está tendo en conta nos certificados. Polo tanto, cando ven a xente aquí, nós explicamos realmente o que é unha produción ecolóxica, ou o que nós entendemos por unha produción ecolóxica ou regenerativa de verdade. Para producir os nosos propios alimentos, eu creo que en Galicia hai dous factores fundamentais. O primeiro é o acceso á terra, que aquí, hoxe en día, ou heredas unha terra, ou te endeudas, ou non podes nin siquiera producir, ainda que queiras. Eso pasa a moita xente que vive nun contexto urbano, que é se dedicar a producir alimentos e non pode, porque as súas circunstancias o impiden. Eso sería unha parte da administración. E outra fundamental é a formación dos agricultores. Os agricultores deben ser formados en producir alimentos desde un punto de vista sostible, non saquear os recursos que hai na terra, senón producir a favor da natureza. É perfectamente posible, nós intentámoslo facer, ímoslo facer, a corto plazo vaise conseguir, eu creo que sería un avance moi importante como sociedade.